El desarrollar los CESURES, los Centros, Servicios, Unidades de Referencia. Director asistencial de Sergas, Jorge Aboal, nunca imaginé. Persona enferma en su cama es más importante que el resto. No dejemos que este relato. Por o compromiso e todo o esforzo con esta situación que xenerou Es la séptima. Así que a ver si esto de alguna manera, apoyándonos en el rigor que nos da la tecnología. Somos muchos los que buscamos lo para las personas que padecen estas enfermedades, incluso para los profesionales. Pues la única forma de conseguir mejoras en la salud de nuestro colectivo y a las personas que están en su proceso de creación, sino muchas más cosas vinculadas al colectivo que hoy nos han, y mucha más gente que hoy no ha estado aquí por limitaciones del aforo. O tratamento destes pacientes, como sabedes, faise en moitas ocasións co que se chama medicamentos orfos, que son aqueles non desenvolvidos ampliamente pola industria farmacéutica por razóns financeiras, xa que van destinados a un reducido grupo de doentes e que, non obstante, responden a necesidades de saúde pública. O noso deber fundamental con esta estratexia é que os pacientes con enfermedades raras en Galicia non sexan nunca máis pacientes orfos. Por unha banda, dende o punto de vista do financiamento. O ano pasado o Sergas investiu máis de 46 millóns de euros nestes tratamentos. Estamos a falar dun investimento promedio de 56.000 euros por paciente ano, o que nos permite ver o que supón ter un sistema sanitario forte nestas situacións. E, por outra banda, dende o punto de vista da organización asistencial, temos que perfeccionar os circuitos de derivación, os circuitos de atención e asignación de profesionais de referencia que permitan precisamente que este paciente nunca se sinta orfo, senón que teña o acompañamento preciso desde que entran ao sistema sanitario en busca dun diagnóstico ata que atopan un tratamento e un seguimento axeitado á súa doenza.